Un Kevin diferente. Mamá, mira, mira o casco novo que comprei, mira, non rompe con nada, mira, mira. ¡Qué ben! Xa verás, é que non rompe con nada, Impresionante. Mira, mira, xa verás. Mira, voulle dar contra a parede e xa verás como non rompe. Kevin, a ver se va a rachar o casco, home. Ah, pois é verdade, espera que o quito. Aí vai. Non, Kevin, Kevin! Kevin! Estás ben? Ai, Neno. ai, sí, estou perfectamente. Pero quen é vostede, señora? Vaya hostión que levou o Kevin. Houve que leválo a urxencias. O pobre quedou trastornado. Trastornado non, que xa estaba. Pódese dicir que quedou diferente. Vai. Toma polo saco, vai, hostión se meteu, Kevin, que tes, non te gusta? Pero se ti sempre che encantaron estes programas de accidentes de coches. Nada, papá, é que estiven pensando. Mátame, camión. É claro, estiven pensando sobre a vida. Non, mira, a vida non é nada. Polo tanto, a existencia en sí tampouco é nada. É dicir, que todo isto vai rematar. Todo isto vai... Como que vai? Bueno, pois así que acaba, empeza outro, que isto repiten, Que non, papá, non me refiro ao programa, refiro-me á vida. A vida vai rematar. Ajá. Mira, Kevin, fai favor de non marearme, que estou vendo algo interesante e cultural. Entón digo eu, que pensas ti? Papá, que sentido ten a vida? Eu que carallo sei, Kevin. Onde podo ir eu a aprender de todas esas cousas? Pensei en ir á biblioteca, á universidade, a un museo, ata pensei na cidade da cultura. Pero entrou unha sede e... Está raro, rapaz, está raro. Va. Eso son cosas que se che meten a ti na cabeza, home. Kevin só intenta chamar a atención. Non sei, fai algo que lle guste de verdade. Xa verás como volve ser o de sempre. Que non, home, que non. Se ato levei a autopista a tirarlle pedras aos coches, que eso encanta, na nosa familia encanta. Pero nada, nin con esas. Oitos disgustos me ten dado con esa afición. E na Garda Civil, non me digas por qué, non son nada partidarios dese xeito de divertirse. Dígamos que está moi diferente, home. Non sei, é como se agora de repente parecese inteligente. Que bo. Kevin, inteligente, sí, pero a ti choves. Non dramatices, mocho. Seguro que sigue sendo o rapaz feliz simple a bruña de sempre. Aí estás. Home, Kevin, que? A ver, que teu pai di que estás diferente. Pois a verdade é que non sei que respostarche a esa cuestión. Non estou capacitado para darche unha resposta adaptada e reflexiva. Como non fales español, non che entendemos palabra, Kevin, logo agora usas gafas, ou? Sí, a verdade é que non me dera conta que era miope e como nunca lera nada, pois non o sabía. Ai, como vos envexo. Aquí evadíndovos de realidade no bar. Sen pararvos a pensar ningún instante o sufrimento que é vivir. Pero, Kevinciño, por favor, non digas eso, home, que ainda van pensar que estás tolo, por favor. Quen me dera, pai. Quen me dera que pensaran iso. Bueno, marcho, que aquí non teño nada que facer. Que non vos podedes parar a pensar ningún instante que cada segundo que pasa é un segundo menos de vida. Pedro, cago en tal, põe unha botella de whisky. Buscas que vou emborrachar, eu xa non podo seguir. Buscas? Que tes? Penso que se me meteu algo no ollo. Dades por de conta de que cada momento que pasa estamos máis cerca da morte. Cago en tal. Ala, carallo. Kevin deprimindo os meus amigos. O que me faltaba? Entendo a Kevin perfectamente. Cando un é moi listo, é moi infeliz, sufrese moito. A min pasa o mesmo. Ah, no! Cala a boca, payaso, cala a boca. Listo, ti. Vai-te deitar, vai-te deitar. Vai con Por un tipo de... Arre, carallo. Está diferente. Que vai estar diferente, home? Que vai estar diferente? Mira, Moncho, ti pensabas que o meu sobrinho era superdotado porque sabía contar ata 101. Ainda estaba na escola, Ia entrar na universidade, home. O Kevin é o de sempre. Ei, ben. Que, fillo, como estás? Sí. Como vou estar? Fatal. É que teño unha angustia vital que non podo con ela. Podo vos facer unha pregunta? Para que vimos este mundo? Cal é o sentido real da vida? Respondédeme, por favor.
Pero, filliño, que che pasa? Que eu que sei, desde que son inteligente penso as cousas e atópome fatal. Pois, vaite deitar, anda, vaite deitar que xa che levo eu un ponche. Vale, se pode ser con sacarina, mamá, moito mellor, Con sacarín. Tiñas ti razón, este non é o que sempre é. E agora aquí? O único que me queda é falar con alguén que saiba destas cousas, un especialista. Xa sei, don Anselmo non ten nin idea, pero tampouco coñezo máis xente, que fago? O carallo é que despois do golpe, o rapaz non quedou ben, non quedou ben. Mire se está grave a cousa, que estamos pensando en mandalo a un neurocirurxián. Moncho, parvadas, iso é tirar os cartos, faime caso. Utiliza un método máis natural. Sí, pero cal. Pégalle outro golpe máis forte ainda. É como cando se che sae un ombro. Que faz? Poñelo de novo. Pois isto é igual, outro golpe. Se queres podo facerlo eu, que hoxe teño un mal día e necesito desfogar. Pero, a ver, don Anselmo, e se o matamos, que? Home, é unha posibilidade, pero non creo que teñas tanta sorte. É como a lotería, toca, pero a que? Mire, don Anselmo, non me toma mal. Eu entendo a súa filosofía, a súa voluntad por axudar, pero é que a un fillo, ao final, valle collendo cariño. Non me diga por qué, pero valle collendo cariño. E tampouco me gustaría que morrese, non por nada, Moncho, faime caso. Un golpe seco, forte. Que non, home, que non? Como lle imos meter outro golpe na cabezone? Non. Pois don Anselmo di que é un método que non falla nunca. Don Anselmo pode dicir misa, pero eu non lle fago iso ao meu fillo, punto. Xa está. Hola, de que falades? Xa o sei, seguro que dar vos as cousas banais e sin importancia. Pero non vos preocupedes, deberíades de estar contentos por ser como sodes así, ignorantes, burros. Pero claro, non sabedes o que eu estou sufrindo, pero eu a vos vos querer igual por ser así como sodes. Non, de verdade, que a mellor non estades entendendo as miñas palabras, o que vos estou dicindo. Pero para xa, Pero claro, sodes como aos vos salvaxes, que... Carallo, ao final utilizaches o método do Anselmo, o do golpe. Si non foi por don Anselmo, foi porque non noturaba máis. Elvira non o matou de milagre. Pero cando volveu en sí, vimos como xa lle pasara da inteligencia. Ao final, tiña razón don Anselmo. Papá, teño un problema. Ai, Eso. é que me metín isto no nariz e ahora non sei como sacalo. Por que o fixaches, criatura? É que estaba... Eu que sei. Volvía a ser o que é vin de sempre. Un rapaz san, burro, animaliño e parvo perdido. Elvira di que saiu a min. Que tan orgulloso estou.